a xenética forense é unha rama de medicina legal na que utilizamos os coñecementos da xenética, que actualmente son enormes, para resolver normalmente casos con interés xudicial. Por exemplo, casos de criminalística biolóxica ou incluso casos de parentesco. A utilidade é bastante importante, sobre todo desde o punto de vista social, porque nós, con unha mostra biolóxica que se pode encontrar, por exemplo, nun lugar dos feitos dun acto criminal, podemos sacar unha información xenética que nos leve a encontrar cunha probabilidade altísima a persoa que deixou esa mostra biolóxica, que probablemente sexa o sospeitoso dese feito criminal. Tamén podemos facer probas biolóxicas de parentesco, como poden ser probas biolóxicas de paternidade, onde se quere coñecer quen é o pai dun neno ou dunha persoa, porque tamén facemos paternidades cadavéricas, de xente que reclama unha paternidade despois de que o presunto pai está morto. Tamén, imagínate, hai unha fosa común dun conflito bélico, por exemplo, nós podemos utilizar estes marcadores xenéticos para identificar as persoas que están nesa fosa común. Nós temos varios proxectos de investigación no Grupo de Xenética Forense do Instituto de Ciencias Forenses, que é o INCIFOR, pero en xenética forense, sobre todo, estamos traballando agora na búsqueda de marcadores xenéticos que nos den información acerca das características físicas que pode ter a persoa que deixou a mostra biolóxica nun lugar dos feitos. Por exemplo, temos marcadores xenéticos que se chaman SNPs, de Single Nucleotide Polymorphisms, que o que nos dan é unha idea de que cor ten o cabelo a persoa que deixou esa mostra biolóxica, cor dos ollos, cor da pel, e tamén estamos traballando con marcadores epixenéticos que nos din a idade da persoa que deixou esa mostra biolóxica. Polo tanto, nós o que facemos é un interrogatorio xenético a esa mostra biolóxica que encontramos nun lugar dos feitos. Neste momento, o proxecto máis importante que temos é buscar en centos de miles destes marcadores xenéticos os que se asocien máis a diferentes puntos da cara, de tal forma que nosotros podamos saber, por exemplo, a distancia interocular, o tamaño da nariz, a distancia que hai entre a nariz e o labio superior, a morfoloxía facial, na búsqueda dunha especie de retrato robot xenético. Toda a investigación se centra en buscar marcadores xenéticos que nos axuden a resolver de quen procede esa mostra biolóxica que aparece nun lugar dos feitos ou sobre unha víctima. Os logros hasta o momento do grupo de investigación son bastante importantes porque moitos dos nosos marcadores que foron desenrolados aquí e que de tecnoloxías están espalladas por todo o mundo. Somos un grupo de referencia a nivel internacional e despois a tendencia da nosa investigación é que se poda utilizar na práctica diaria para resolver, como vos decía antes, casos de interés xudicial normalmente. Por tanto, os logros nosos son que eses marcadores xenéticos, esas tecnoloxías que nós utilizamos e que desenrolamos aquí, xa serviron para solventar moitas veces casos na búsqueda de esos sospeitosos que non se sabe nada deles. Os retos para o futuro son moitos. En primeiro lugar, a estabilización da xente xoven que verdadeiramente ten un valor importantísimo nos grupos de investigación e que moitas veces, cando están plenamente formados, se teñen que marchar de Galicia e moitas veces de España. Entón, iso é un reto importantísimo para calquer IP de un proxecto de investigación ou de un grupo. E logo, os retos do futuro, pois ir avanzando en novas metodoloxías, darvos conta que agora nós podemos sacar un perfil xenético de ADN dunha pegada dactilar. O sea, podemos sacar o DNA de aí e podemos decir moitísimas cousas acerca da persoa que deixou ese ADN. Pois ir avanzando nese coñecemento, chegar a ese retrato robot que sería importantísimo agora a hora da investigación policial e xudicial para buscar a xente que non de outra maneira nunca se podría encontrar.